O acordo entre o PP e o PSDG para a aprobación dos orzamentos do anterior exercicio incluía a renovación da capa de herba artificial do campo da Tasca, en Aguiño. Este proxecto, que non contaba con partida orzamentaria, poderase acometer agora, unha vez aprobado o remanente de tesourería e tras as catas e estudos técnicos necesarios para coñecer os problemas que viña rexistrando no sustrato o actual céspede. Foi un acordo que sirveu para aprobar os presupuestos do ano anterior, pero que directamente podíase ver que non iba na inversión. Eso quer decir que a idea era facelo a través de renting, o renting o momento máis adecuado é no momento que aproba remanente, que sabe o estado de ingresos e gastos, eso xa está feito e, polo tanto, o que se estuvo facendo en este tempo foi que os técnicos viñeron a ver de que podían ser as deficiencias, fixeron catas, polo tanto, o que agora cumpre que dentro deste mes poda salir a licitación, sabendo que ten un problema no sustrato que aguanta a herba artificial. A pesar do mal estado do campo, a Xunta Directiva do Xuventud Aguiño decidiu finalizar a tempada na Tasca para evitar os problemas loxísticos que suporía non só para os equipos, senón tamén para as familias o traslado a algún dos outros campos dos que dispón o Concello. Vamos a tratar de rematar o que é esta temporada aquí, porque así o quer a Xunta Directiva da Xuventud Aguiño, porque sería pois unha forma de logística que non nos daría tempo a preparar entrenamentos en outros campos, nin de cara aos partidos tamén oficiales. Entonces, tanto os adestradores como a Xunta Directiva din de rematar esta temporada aquí. Unha vez rematada a tempada, acometerase non só a renovación do céspede, que xa vai pola terceira capa de herba artificial, senón tamén unha serie de melloras nas gradas e nos vestiarios.